O BNG celebrará o próximo 25 de xullo 50 anos do Día da Patria Galega baixo o lema Sumar por Galiza. A deputada Monse Prado estivo en Vilagarcía arroupada por outros compañeiros do partido informando aos cidadáns dos actos que terán lugar o vindeiro 25 de xullo en Compostela. Parello con esta celebración do 25 de xullo da gran manifestación que sairá ás 12 da mañán da Alameda de Compostela, o 24 e 25 tamén se vai celebrar pois o festival, un acto xa consolidado, onde pois tamén arredor de música referencial pois se van a xuntar tamén ali pois miles tamén na Carballeira, é dicir, no campus sul. Prado aproveitou a súa comparecencia ante os medios na céntrica Praza de Galicia de Vilagarcía para pedir a participación dos cidadáns de Osalnés nos actos do vindeiro 25 de xullo. Veciños e veciñas da comarca do Salnés a que se sumen aos miles de homes e mulleres que van a acudir este 25 de xullo a Compostela. O lema pois é Sumar por Galiza e quixemos en este 50 aniversario da celebración do Día da Patria facelo baixo este lema, co que queremos é precisamente facer un chamamento a todas aquelas persoas que queiran precisamente sumar. Dende as filas nacionalistas solicitan que tras a reunión que manterán Sánchez e Núñez Feijóo este mesmo día se cree unha axenda galega, tal e como explicaba a deputada autonómica. Dende logo, desde o BNG, o que estamos demandando é que en esa reunión por parte de Feijóo se poña encima da mesa unha auténtica axenda galega, que signifique pasar dunha política de sumisión na que estuvo Feijóo durante todos estes anos con respecto a Raxoi e donde os auténticos problemas de Galiza estén en esa axenda, non? Os nacionalistas aseguraron que este chamamento non só ten que ver con aqueles que simpatizan cos nacionalistas, senón que ten que ver con todas aquelas persoas que pelexan por un salario digno, por un aumento das pensións, pola loita contra a mina de Touro, contra a violencia machista e todas as loitas que, segundo mesmo afirman dende a formación, afectan a sociedade.